fervenza do Rexedoiro, no río Dubra. Como contar, no río Dubra, moi cerquinha de un lugar que le chaman a Insua, e no concello de Val do Dubra. Agora xa non me acordo se Dubra ou Ubra, bueno, aí andaremos, logo contaremoslo máis a detalle. Pouco antes de chegar a Porto de Mouros, o río Dubra ven facendo unhas caídas espectaculares que coido que deben de visitar. Xa me diredes a mí que o lugar non é realmente impresionante, e sobre todo o bosque de ribeira entre bidueiros, amineiros, salgueiros, algún que outro carballo e unhas fencas, uns helechos que é realmente impresionante. Apuntade na xenda é doado de chegar, hasta chego eu, entón pasade por aquí e disfrutade de este sitio que, como din os modernos, se las trae de guai. Vámonos a ver.